Volvemos a cociñar, ya saben que estamos en Nigrán y quedamos pendientes de ver cómo se fai esa ensalada agridoce que ya nos adiantaron hay un chisquiño. Pedro Rielo, ensalada agridoce, o no me promete, a ver si el resultado también. No, yo creo que sí, ¿eh? Porque en la revista somos muy originais y muy imaginativos. Bueno, más que en la revista también nos restaurantes que íbamos visitando, porque esta ensalada, pois tenga curiosidade, pois que non, te va, non leva leituga, o sea que xa imos ver o que leva, porque a verdade, como dicía esta ti, promete moito polo que estivimos vendo neste restaurante, neste asador de Nigrán, pois ten un aspecto estupendo, polo menos polos ingredientes, e imos ver o resultado final, que é o importante, despois de ver ese solombo, porque, bueno, xa que imos comer un solombo na casiña, pois antes pois poderíamos preparar pois unha ensalada algo máis lixeiriña. Estamos coa cociñeira, da especialista en pratos fríos, que Ángela, que nos vai a preparar. Bos días, Ángela. Bos días. Este prato de ensalada agridoce. Vamos a poñernos, se queres xa, coas mans na masa, como se pode dicir, nas mans, no peixe, en este caso. Non? Cales serían os ingredientes desta ensalada? Mira, pois temos o salmón ahumado, as ovas de troita, algas e caviar de ourizo. Casi todo do país, todo, non? O ourizo, sí. O salmón neste caso é noruego, as desovas de troita tamén galegas. Isto sería xa galego. Todo, non? Productos pois nada, galegos, imos sí. Aquí, vemos bueno, como empezaríamos. Empezamos co salmón, de acordo? Separamos unha loita. Salmón afumado, aí está. E co resto, de acordo? Imos facer un rolo. Facemos así. Temos dándolle formiña como se parece unha sí. Unha filloa casi. E logo facemos unha especie de caracola, de acordo? Bueno, aí. Vai así, que traballos manuales. Isto para tapar un pouco, de acordo? Seguimos vendo, xa nos vai dando pistas do que podería ser a ensalada. Moi ben, pasamos o prato. Estamos. E botamos ya un pouquiño das ovas. Imos con cuidadiño, porque hai que presentalo ben, preparalo ben, que sobre todo que entre pola vista en este caso, no prato, sí, non? Sí, máis ben, sí. Vamos coas algas, de acordo, tamén ao rededor. As algas vai lle dar un sabor con bastante diferencia cos outros ingredientes, sí. Máis forte, quizáis, non? Sí. Poñemos o salmón no medio, de acordo, e un buraco para poñer o caviar. Para poñer outros ingredientes. Isto aquí. Vamos vendo como se una prepara boa cantidad, este sí. Prato aí, sí, a verdade que bastante, sí. Bastante generoso, non? Sí, o sea, que non poquinho. Le va leitugas, que claro. Non... Pasaríamos xa co agridoce, de acordo? Que medio se fai con medio de aceite balsámico. Moi ben. E mel. Moi de moda. E poñemos tempos, alrededor, sí. Que lle dá, como dicíamos... Fresquiño. Que lle dá moita cor tamén. Sí. Lembramos que estamos neste restaurante Nigrán. Vimos antes pois toda a xente que veu por aquí, pois Pelé, Kasparov, moitísimos futbolistas. Tamén viña moito por aquí dous escritores moi queridos, como eran Torrente Ballester e Carlos Casares, que vivían por aquí preteño. Torrente Ballester, que viña pois acompañado nos anos 80 con Carlos Casares, pois en moto, que conducía esa moto, pois viámoslo aquí tamén moitas veces por este restaurante, por este sabor. Seguimos coa ensalada. Sí. Poñemos un espagueti frito, de acordo? Ui, eso que? É un pouco decorativo. Eso que? É un espagueti frito, sí. É que? Un espagueti frito? Sí, é simplemente decorativo. Decorativo, non... vamos. E aquí quedaría o prezo. Parece esa torre de Hércules aí, con esa puntiña. Nada, cambiamos, damos aí ese cambio para ter o prato xa realmente rematado. É un prato xa, pues, xa elaborado. A verdade é que se pode facer rapidinho, non? Sí, é moi sinxelo, sí. Sinxelo, dicíamos sin leituga, pero realmente moi, moi original. Non podemos tomar nota, pois se queren velo de novo pois, na galega.info, a 3W, antes, como sempre. Aí vemos o prato xa perfectamente rematado. Dicimos, Ángela, que o fundamental sería o salmón afumado, non? Tamén sí, os ourizos. Ten que ser un bo producto, porque o principal, un pouco. A verdade é que estamos vendo tamén as desovas da troita, que ya dá tamén un aspecto con esas boliñas tamén bastante peculiar. Seguimos pues, na cociña xa pues, rematando este prato con Ángela, responsable pues, da zona máis fría do restaurante. A verdade é que
que pasamos bastante calor en este restaurante. Estamos dando una voltiña para quedarnos a dereita, poder ver o prato, que sabedes que aspecto tan botén, Tati, pois quedamos con eses dous pratos que nos prepararon hoxe neste restaurante Nigrán, lembramos, ensalada agridoce e ese solombo por enriba, con foie. Eu creo que dous pratos que pagan a pena intentar facelos na casa, nos detaremoslo. Xa non lo contarás, Pedro, e agora deixades tanta calor e desprafora a ver se probades os pratos, que ven no Mercedes. Moitísimas grazas. A ver, despois damos un paseíño para rebaixalo. Por certo, que tempo fai aí? Vai sol? Pois agora estaba chovendo un pouquinho, estaba mellorando. Eu creo que pola tarde vai mellorar un pouquinho, pero bueno. Bueno, a ver, crucemos os dedos. Vai indo a cousa. Veña, gracias, Pedro. Veña, hasta logo. Chao. E Redondela volveu unha fin de semana o inverno, non polas temperaturas, senón polos...